Nas campañas electorais non hai aliados. Independientes por Ribadumia e Somos Ribadumia, que durante estes 4 anos compartiron mandato, agora manteñen diferenzas con respecto á localización do campo do Umia. Segundo o alcalde, a formación de Enrique Ubiña peca de incoherencia querendo trasladar o campo despois do investimento de 50.000 euros feita polo Concello e a aprobación de outro proxecto de 30.000 para mellorar a iluminación. Pois a verdade é que temos a un Somos de Ribadumia que se acordou a última hora de que non se quería sumar a este proxecto para querer ser distinto, pero nos entendemos que é un tema político, lamentamos esa situación, dice que non quere o campo de fútbol ou que vai a trasladar para outro sitio, e nos preguntamos para onde quere levar ese campo de fútbol para outro sitio, canto vai a inversión de levar ese campo de fútbol para outro sitio, e a verdade é que a falta de coherencia é importante, non? O alcalde tamén criticou o PP por querer crear un colexio novo. Por outra parte, tamén temos ao candidato do Partido Popular que lle acordou a última hora de decir de que vai a facer un colexio novo. É dicir, unha saca da manga pois a creación dun colexio novo. É dicir, nós queremos saber, ou que lle expliquen aos veciños, onde quere facer ese colexio novo, e canto é a inversión dese colexio novo, e cantos anos é esa inversión para poder, é dicir, levar a cabo o proxecto, redactar o proxecto, buscar a inversión e poder levarlo a cabo. Eu creo que os veciños teñen que saber decidir. David Castro asegura que o PP está a facer promesas con actuacións que non son da súa competencia. Lamentamos que, que en política se poida facer de todo, dicir de todo, pero as realidades pois son as realidades. A verdade é que o candidato ao Partido Popular debería empezar en política sabendo cales son as competencias dun concello e cales son as competencias de outras administracións. O alcaldable de Independientes defendeu o proxecto do seu partido. A organización quere facer unha nova cafetería no campo do Umia, ampliar o pabillón, crear unha nova estación de autobuses para mellorar a seguridade viaria e un novo edificio de usos múltiples para todas as asociacións do concello.